espazo para a quenda de palabra, dalémola despois ao final destas tres relatorías, e seguimos con Carlos Vieito, que é politólogo. Hai máis de un aquí hoxe. Sí. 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 Bueno, pois Carlos é politólogo, ten máster en Comunicación e Marketing Digital. Cando estaba a preparar esta mesa, unha das persoas que me axudou, Eric Dopazo, que é actor de dobraxe, músico e moitas máis cousas, díxeme, pois eu como medida propoñería clonar a Carlos Vieito. Eu non o podo clonar, pero, bueno, accedeu a vir aquí e estou, a verdad, moi contenta. Carlos Vieito conseguiu poñernos o Twitter e o Blue Sky en galego, entre outras cousas, e nos fixo tamén a operación Albóndiga para que IKEA comunicase en galego, e aparte é destas persoas que contribúe a crear un pouco narrativa sobre cultura pop en galego a través do podcast do Exército Mequemeque. Bueno, ahora ten ela a palabra. Nada, moitísimas grazas polo convite. Para min é un honor estar nesta sala sentado aquí, que a verdade que impón, é unha chulada. E grazas a Marta por contar tamén comigo. Distripáchesme a primeiras ideas que tiña aquí, pero a miña motivación parte de estar aquí era que a xente que estuvera escoitando no outro lado copiades todo o que polo menos eu intentei facer, e que tamén vos podedes facer se quixeredes, non? Comentaba Marta, o Exército Mequemeque, que, para que non o sepa, é un videopodcast que se fai semanalmente, que está en todas as plataformas, que, eu creo que está incluso no BK, o Facebook ruso tamén está aí, podela ver e disfrutar canto que irades. Dura media oriña, xa temos 4 anos, é a nosa cuarta tempada, moi duramente saiu adiante esta cuarta tempada. Básicamente, o noso tema, a nosa liña, é a xave xeración. A idea era facer un videopodcast para a xente máis moza, para que se animase a falar galego. Ao final acabaron vindo a xente da miña quinta. Era normal, estaba lle falando desde un señor de 30 anos a outros señores de 30 anos, e era lóxico que ao final se sentiran máis identificados, como mellor un cativo de 18 anos, que, os seus referentes non é nin Conan, nin Shin-Chan, nin Son Goku, non? Pero o certo é que o Exército Mequemeque non nace hai 4 anos, nace xa hai 15, co Twitter en galego. Ao final, o Exército Mequemeque non deixa de ser outra iniciativa para a normalización do galego. Igual que o Twitter en galego naciu para normalizar e conseguir que a lingua galega tamén estivese presente nunha plataforma que naquel momento molaba moito, estaba a nivel mundial, o Exército Mequemeque bebe diso, non? Igual que a Operación Albóndega, que era tamén darlle un pouco así nas orellas a unha gran multinacional tamén como é IKEA, que son accións moi sinxelas de facer, sinceramente, pero que levan o seu tempo. Por poñer o exemplo da Operación Albóndega, eu tiña que ir a comer ao IKEA, porque eu era unha persoa moi precaria, non me podía permitir comer nun bo sitio. No IKEA hai un menú de mandunguilles, ali en Barcelona, super rico, moi barato, e, claro, eu vía que toda a información que estaba nese IKEA de Barcelona estaba en catalán, estaba en euskera, estaba en castelán, estaba en inglés, pero o galego non estaba. E foi tan sinxelo como abrir unha web, non sabía facer webs, pero hai tutoriais en YouTube que te permiten aprender a facer webs. Aprendín a facer a web nesa noite, literalmente a web era un manifesto que se ti poñías os teus datos, lle dabas a enviar, automáticamente lle chegaba un correo a atención ao cliente da Coruña, o IKEA da Coruña. A señora do IKEA da Coruña chamoume ao día seguinte que por favor desactivara a web, porque lle estaba saturando, e coa promesa de que iban a cambiar a rotulación en galego, que a web iba a estar en galego, que o catálogo iba a estar en galego. IKEA agora ten os seus produtos en galego, ten toda a súa etiquetaxe. E dende hai uns meses as instruccións tamén están en galego. É dicir, que iso, cunha pequena acción, podes cambiar un mundo, non?
E volvendo tamén así un poquinho ao exército meque-meque, e volvendo a esa idea de que o exército meque-meque non é só un programa de entretemento, que tamén, e ao final é unha iniciativa para intentar que a xente teña referentes en galego, que a xente non teña que depender só únicamente de outros programas que están tamén super ben, está super ben tamén consumir programación e ideas de outras partes do mundo, pero que tamén aquí tamén se poden facer cousas e crear referentes con ideas propias, con referentes propios, e non fai falla poñer sempre exemplos de o barrio de Malasaña, ou o barrio de Gracia en Barcelona, tamén podemos facer aquí o barrio de San Pedro ou algún par de Melide. Tamén se poden facer referencias con iso, coas que nos sentimos tamén cómodos e cómodas. É un pouco o que se intenta cos meque-meque é iso. Tamén crear produtos de valor e de calidade, porque eu tamén entendo que se queres estar á altura tamén do que hai no panorama, tens que intentar facer cousas con xeito, que teñan tamén un valor profesional detrás, aínda que, como ben dicías antes, hai unha precariedade terrible. Eu non cobro por facer o programa, é máis perdo cartos, se alguén quere participar patrocinando ou no mecenazgo, podedes, hai un Patreon aberto na que podes colaborar. Pero iso, que ao final é con moitísimo esforzo que poñemos case sempre da nosa parte, do noso tempo, para que saian adiante. E ten recompensa. A min síntome moi orgulloso, que tamén me dá un pouco de pena, e agora vou así tirar un zasca. Casi gañamos antes un premio Ondas con youtubeiras. E iso tamén di moito. Que te recoñezan antes fora do país que no propio país. E ao mellor é un remedio que deixo aquí, darlle cariño á xente que fai cousas en galego. Que moitas veces, e eu é a motivación que me fixo a que estuvera Twitter en galego, Operación Albóndiga, o Instagram, o do Depor, todas estas iniciativas, foi porque houve xente que me dou cariño, simplemente por iso. Porque eu cando entraba en Twitter e vía que había xente que non coñecía de nada, ou xente que era moi coñecida, e dicía, jo, chaval, que ben o está facendo, vamos a ver se conseguimos, estas cousas motivante a seguir facendo iniciativas deste estilo. Por iso, non costa nada dar cariño. É certo que ao mellor non nos ten que gustar todo, porque a verdade, falabas antes da música, ao mellor a mí non me gusta un grupo, pero se están facendo ben, se están currando, porque non poden vir participar non tamén ao meu festi e que tamén se dean a coñecer. É simplemente con dar cariño. Tamén dar de comer, que co cariño non se pagan as facturas, pero se tamén existira esa promoción das creadoras e creadores, pois iso tamén sería fabuloso. Creo que non me pasei dos 10 minutos, así que é fabuloso. Así que... Teño dúas respostas. Unha bonita, que lle gusta a todo o mundo, e a outra que non lle gusta a tanta xente. Centrándome só no ámbito digital e pensando sobre todo na rapazada, eu penso como se puidese legislar. Agora mesmo, co mundo digital que estamos vivindo, escápase das mans. Agora mesmo. Eu creo que o panorama actual para a normalización lingüística vai case na vontade das persoas, porque dende a legislación ou dende as administracións cada vez vexo moito máis difícil poder meter man para intentar crear iniciativas políticas que favorezan a carrapazada que vive dentro das pantallas poida vincularse ou ter unha ligación, ligarse ao galego. Como ex socio da CGB, que vivo moitos anos alá e sigo tendo moito contacto, para min Cataluña sempre foi un pouco donde mirar, creo que todos ou todas ao final facemos o mesmo, miramos a quen temos ao lado, e vexo que pasa en Cataluña que están facendo alá. Están negros, están realmente preocupados pola situación e sabemos que políticas e quen legislaba hasta ali hasta aí nada. Se eles o están pasando mal, as súas enquisas din que a situación dos nenos e nenas, nenas ou adolescentes ou adultos que falan catalán alá é preocupante, aplicando políticas potentes, aquí ou nos poñemos as pilas moi seriamente ou
non é que nos quedemos atrás, é que hai que decir chao, non? E vendo un pouco TV3 ou Radio Cataluña, que están falando do tema este, falan incluso xa de forma seria, estánse xa formulando de que o catalán vai quedar residual para ámbitos universitarios e posiblemente administracións, que o catalán vai desaparecer das rúas e vai haber unha brecha interfamiliar en breve. E claro, buscan a solución. E a solución moitas veces, e isto non o digo eu, dino persoas que, como moitas e moitos de vos dedicades á investigación e sodes académicos e académicas, pasa por ter unha soberanía propia para poder decidir certas cousas. Ese para min é un pouco a realidade que vexo dende aquí, non? Se estuvera na miña man, faría unha chea de cousas que non veredes vos, non? Facer que a xente que se dedica a isto poida vivir disto. Xa non falo só de crear contido. Crear contido tamén é escribir un libro. Crear contido é unha obra de teatro. Darlle valor a estas cousas, a esta forma que ao final é o que nos alimenta a alma, que moitas veces nun sistema tan de capitalismo e economía, que non lle damos valor a certas cousas, pero que na pandemia vimos que quen nos rescatou de estar pechados na casa foi a xente a través da cultura e a arte que saía das pantallas. Aplicar a lei que xa existe, empezando por aí. Hai moita legislación que non se está aplicando, podemos empezar por aplicala e modificar, como decía antes, no tema do ámbito digital. Hai formas, son moi duras, pero que se poden facer. Hai unhas empresas moi grandes que ti chamas a porta e dis ou está en galego ou aquí non tes o acceso. Falo de Google, ata aí nada, Google, o galego formaba parte de Google, non sei se o sabedes, pero xa non. Agora, se ides a Google Chrome, o galego xa non está. A interfaz segue, pero xa non era como era antes. A búsqueda a través do propio Google discrimina unha barbaridade ás persoas que fan contidos en galego. Medios de comunicación que vivides de a mellor unha búsqueda totalmente discriminados. Os e-commerce, queremos que as tendas estean en galego. Como van a estar en galego se cando eu busco un produto, aínda que o busque en galego, as primeiras búsquedas van a sair en castelán? Claro, se conseguimos que estas grandes multinacionais poñan tamén da súa parte, que ao final son quen controlan os cotarros, pois poderíanse cambiar moitas cousas, pero para iso hai que tocar a porta, ser serios e exixir as cousas. E iso creo que incluso a administración autonómica quedalle lonxe. Iso incluso son políticas estatais, de se queredes estar no Estado español, tedes que tomar estas medidas. E se pode facer. Spotify está en galego porque un señor do Barça se lle metiu na cabeza que tiña que estar en catalán. E eu sei que está en galego, non sei se ainda podo contar esta anécdota, pero unha persoa, non vou a decir máis nada, estaba encargada de facer a migración, vamos a entender así, para que Spotify aceptara o catalán e toda a plataforma funcionase en catalán. Esta persoa dixo, é porque o galego non. Porque se non chega a ser pola vontade desta persoa, hoxe Spotify non estaba en galego tampouco. Pero foi porque un señor empresario, dono, o presidente dun equipo de fútbol se lle metiu tamén na cabeza que tiña que estar en catalán se querían ser sponsor dun equipo de fútbol. Son accións que moitas veces a nós como individuos se nos escapan, pero que sí que se poden solucionar. E con isto non digo que no ámbito digital solucionemos moito, pero xa é un gran paso. Porque se eu monto un e-commerce, eu teño en galego porque vendo aos galegos e non me van a censurar, non me van a quitar vendas, pois sí, estaría contento de facelo, pero vemos como grandes comercios galegos teñen as súas webs en castelán ou mesmo a administración, se buscades calquera cousa da Xunta, a primeira páxina é en castelán. E ti moitas veces vas ali a solicitude xeral, pero acabas facendo unha solicitud general e pois imprimes o rollo, merda, está en castelán. E ala foi unha solicitud ao mellor para, non sei, Departamento de Cultura, non sei que administración en castelán, porque estaba primeiro en castelán.
Pódense facer moitas cousas, eu son super positivo, aínda que tal, pero sí que se poden facer, pero eu creo que é un momento de coller o touro polos cornos e dar un pequeno golpe na mesa e dicir, ou se cambia xa a situación ou as cousas poden virar mal. Sendo realista, sinto moito por poñerme así. No caso concreto de Google, hubo unha mudanza de algoritmo alrededor de 2008. Eu teño recollida aquí unha información de Código Cero, que é unha revista digital nativa en galego, que a penalización supuxo, por exemplo, que o portal web do Consello da Cultura Galega descendese 300.000 posicións naquel momento nas buscas, no motor de busca. Desde o algoritmo anterior hasta este que penalizou o galego como lingua minorizada. É algo que non temos constancia de que houvese ningún tipo de movimento para que se solucionase ou procura, se quera. Sí, a mí non é só, para nada. Creo que hubo certas peticións, incluso de empresas, que se achegaron a quen se tiña que achegar e dicille, por favor, podedes interceder para volver ao que estábamos antes. Non. Plataformas sociais, pasa o mesmo. Carlota fai vídeos no TikTok, en Instagram, por facelos en galego ten unha certa penalización. Se ela quere chegar a vivir facendo contido en redes sociais, non pode, porque estás limitada xa polos propios algoritmos e as propias plataformas. Iso tamén se pode mudar. Volvo outra vez, sinto por facelo de Cataluña, pero TikTok está en catalán, xa solucionaron ese problema dos algoritmos. É dicir, e hai moita xente creadora en Cataluña que pódese permitir vivir de crear contidos en catalán, sin ter de que depender de TV3 ou Cataluña Radio. É dicir, sí que se poden facer cousas, pero hai que exixilas, bueno, pois ser valentes moitas veces, e ao mellor moitas veces perder ou non facer tantos amigos, pero sí. O primeiro, parabéns polas intervencións, a verdade que é moi interesante o que dicides. O que ia pedir, porque sería máis ben unha petición, en torno do que falades ao final, non? Que ten que ver nos na Universidade de Vigo, cando facemos as campañas publicitarias, este ano non imos invertir ningún euro en YouTube, porque levamos dende o ano 19 pedindo por escrito que queremos que a nosa publicidade funcione, máis alá das penalizacións, porque ti ao final tes unha canle en TikTok, unha miniserie en galego, vai en galego, sabes que podes facer unha inversión, pero no caso de YouTube non se pode, o sea, a inversión, por se decías a Xunta, hai que facer trampa, hai que poñer o encabezamento e o texto, a parte do copy, do texto da redacción en castelán, para que poida aceptalo de entrada. E despois, ás veces, o capa. Non entra publicidade. Con cal esa inversión, ao final, é verdade que non perdes os cartos tampouco, porque ao final non sucede, pero é imposible que a publicidade vaya íntegramente en galego. É dicir, a canle vai en galego, a publicidade que facemos nós, a nosa creatividade vai en galego, pero despois, cando é a inserción na planificación de medios e soportes, nesa calendarización, pois agora para as PAU ou que sexa, non entra. Entón, este ano xa decidimos non facela, pero levamos, por eso digo, axúdanos, porque como tiveches este éxito, porque nos ano tras ano fixemos institucionalmente escritos para pedir que isto se arranxara de algún xeito, e logo tamén dicirlle a Ana que o neofalantismo, moitas persoas que non somos galegofalantes por los motivos que sexa, pais de fora ou que sexa, ou que non nacimos aquí, ou que non nos criamos aquí, non o tes a universidade é un bo lugar para que surda esa oportunidade dun espacio seguro ou no que, como dicías, non te coñecen, pero, por favor, Carlos, axúdanos co tema de YouTube. Parece que hai unha potencial conversa agora no café, que se poda dar. Sí, de novo, non sei, damos por pechada, por culminada esta primeira parte da mesa?
Se non hai ningunha intervención máis, moitas grazas. E agora o momento entón do café, 15 minutiños, voltamos a 6 puntualmente, e sí que vos convidaría como a tomar este café un pouco dende esta inspiración ou dende as ideas e comentarios que xa vayan saindo para seguir a continuación. Sí? Pois ata 6 entón.